E a Festa do Carmen dos Pincheiros chegará da man dunha renovada comisión formada por mariñeiros xubilados e mocidade, toda unha aposta. A Pobra do Caramiñal acollerá os días 20, 21 e 22 de agosto a popular Festa do Carme dos Pincheiros. De momento celebrarase durante 3 días debido ao presuposto co que se conta, ao redor de 50.000 euros. De recaudar máis cartos, ampliaríase a duración aos 4 días habituais dos anos anteriores. Presuposto aproximado de 50.000 euros, temos polo de agora 3 días confirmados de festa. O habitual eran 4, polo de agora, co presuposto que contamos, serán 3. En función de como aumente o presuposto segundo o do diñeiro que podamos recaudar, poderase facer ou non un cuarto día. Os días confirmados son o sábado 20, o domingo 21 e o luns 22 de agosto. Para conseguir este obxectivo, venderán rifas, lotaría por o sorteo extraordinario do día 2 de xullo e unha churrascada na Rambla do Pantalán o 9 dese mesmo mes. Con rifas, nas que sorteamos unha televisión, con lotería, para o sorteo extraordinario de verán que se celebrará o 2 de xullo, se celebrará tamén unha churrascada o día 9 dese mesmo mes para aumentar, no medida posible, a recaudación para levar a cabo estas festas. O programa é similar ao dos outros anos, 3 orquestas confirmadas e outras 2 pendentes, bandas de música, o tradicional desfile dos cabezudos, os hinchables para os nenos e os sanjuerguines son só unha pequena mostra de todo o que lle vai ofrecer esta cita aos asistentes. Temos, como todos os anos, con diversas bandas de música. Temos, polo de agora, 3 orquestas confirmadas, a Orquesta Marimba, a Orquesta Estelares e a Orquesta Tango. E temos outras 2 por confirmar. Contaremos con hinchables para os máis pequenos e, ademais, temos unha innovación que son os xogos populares. Contaremos, como sempre, coa Festa da Auga, os sanjuerguines, como se veñen realizando nos últimos anos, e, por suposto, cos cabezudos, que son a esencia, o espírito desta festa pincheira. Ademais, presentouse a nova directiva da Comisión de Festas do Carme dos Pincheiros. Dar ao presidente, Xosé Hermo Mariño, a secretaria, Isabel Domínguez Barreiro, ao vicepresidente, Jesús Maneiro da Vila, e eu como tesoreira, Marta Fernández López. Formada principalmente por mariñeiros xubilados e xente nova, tentarán que a celebración compraza a todos os públicos, así como solucionar certos problemas herdados. Un claro exemplo é a queixa dos veciños de varias parroquias manifestando o seu enfado porque os gaiteiros non chegan ata as mesmas. Os distintas parroquias recibimos queixas porque moitas veces estes gaiteiros non chegan ata as súas casas. Este ano traballaremos, estamos seguros de que faremos todo o posible para que isto non volva a suceder. Os 18 membros da asociación irán debidamente identificados con camisetas e acreditacións. Agradecen a colaboración da Cofraría de Semana Santa do Concello da Pobra do Caramiñal, de diversas empresas, dos propios veciños, así como de mexilloeiros e de Gadis, por ceder produtos para a churrascada.